forma física é importante, está claro, pero o psicolóxico é moi importante, porque a pesar de estar nun entorno hostil, que ao final estás debaixo da auga, non é o noso entorno pois é en terra, respirando, onde hai aire, non? Cando estás debaixo da auga e non podes respirar, o que tendemos é pois, a estresarnos, a pornos nerviosos, aumentan as pulsacións, o consumo de oxígeno no noso corpo dispárase, e a apnea é buscar exactamente o contrario. Diego Calviño, tamén coñecido como o Aquaman galego, é un superhumano capaz de aguantar a respiración durante varios minutos mentras baixa as profundidades do mar. Un poder que o convertiría en campeón galego da apnea na modalidade inmersión libre e subcampeón de España no 2017. A pesar de empezar facendo pesca submarina, pouco a pouco foi adentrándose no mundo da apnea. Dime conta que desconectaba, válame para evadirme de todos os problemas, do estrés, do traballo, da vida. É unha cousa que fai falta, non? Pois, distraerse un pouco, atopei a mellor maneira que podía haber. Bucear é puro placer, estás aí pois, no medio da auga, pois, ves os animales, ves a flora, ves todo. É desconexión, non é necesario centrarse en nada porque xa o propio entorno é moi idóneo para isto. O segredo de Diego Calviño é un adestramento progresivo e constante, un adestramento que fai tanto en piscina como no mar. Diego Calviño, militar de profesión e membro do Club Pontevedrés Sotavento, é capaz de baixar a pulmón ata 54 metros de profundidade. Con esta marca, o Pontevedrés fíxose co récord galego en apnea modalidade inmersión libre. Calviño comezou neste deporte grazas á súa amizade con Héctor Costa, un dos pioneiros da apnea en Galicia. Na actualidade, Héctor segue practicando este deporte e é o secretario do Club Sotavento. Agora hai xente con moitos anos de bo entrenamento e que están a un nivel pois moi por encima do que eu coñecín cando competía. Eu xa fai pois como 7 anos que non compito en apnea. Bueno, pegou un cambio, pero a mellor por exageradamente, con marcas moitísimo máis altas que as que tiñamos nas épocas que competía. Tendo resultados obtidos nos últimos nacionais, pois estamos a un nivel que nos podemos pelear con calquera deles. De feito, temos pois un subcampeón de España como é Diego Calviño en profundidade, temos un campeón de España en dinámica en piscina, bueno, temos moi boas marcas a nivel nacional. O que fai é depresión, vale? Entonces o que me permite compensar os oídos sin necesidade de pinzar a nariz. O importante é a señalización, vale? Ainda que esa boia sea moi grande, teña moita superficie, o que temos que levar sempre é a bandeira alta. Para a práctica da apnea modalidade inmersión libre, o apneísta baixa guiándose por un cabo. Durante a inmersión, o corpo de Diego Calviño adáptase. Está moi fría. Primeiro, reduce o seu ritmo cardíaco entre un 10 e un 25% para ralentizar as funcións corporais e consumir menos oxígeno. Despois, o bazo libera máis glóbulos vermellos para que chegue oxígeno aos órganos vitais, como o cerebro e o corazón. Faise todo moi progresivo, ninguén empeza de 0 metros a 50 dun día para outro. Vas progresando moi pouco a pouco, entón vas collendo confianza, vas adaptándote, vas collendo a forma física necesaria, sempre dentro dos marxes de seguridade moi grandes. En sí, a miña marca son 54 metros, para min son moi boa marca, pero en unha visión global do que é a apnea non é unha gran marca. Para min o bonito é como a conseguín, máis que a cifra dos 54 metros. As condicións que temos en Galicia para entrenar, sobre todo a profundidade, non son ideales, están moi lonxe de selo.
e competíamos pois, contra xente que ven de Canarias, que teñen unhas condicións idóneas todo o ano, temperaturas cálidas, non teñen corrientes, moita profundidade a moi pouca distancia da costa, e todo iso é beneficioso para entrenar e facilitar que se chegue máis abaixo. Agora o que preciso que é pois, moverme a augas cálidas, pois, ainda que sexa pois, 15 ou 20 días de entrenamento pois, en Canarias, en un sitio así, nun sitio que teña moita profundidade, aguas tranquilas, cálidas, que faciliten a apnea. Así a nivel mundial y profundista sobre todo, que es lo más bonito, pues uno de ellos sin duda Miguel Lozano. Lo conocí en mi primer campeonato de España, en Mallorca en el año 2010, y de aquella ya tenía trazas de ser uno de los grandes y bueno, ahora lo ha demostrado, ahora es el segundo, bueno, es de los más profundos del mundo en inmersión libre, que es la disciplina que más me está gustando a mí ahora en el mar. Y bueno, el primer curso de apnea que hice lo hice con él, pues aprendí bastante con él, aprendí mucho y bueno, sigue siendo una referencia de alguna manera, sigue estando ahí en lo más alto. El neozelandés William Trubridge, que es un tío que es impresionante las cualidades que tiene y las capacidades que tiene. Ya ha llegado a 100 metros a braza, ha bajado más de 100 metros, o sea que es algo digno de mención. Creo que esos dos nombres, si hablamos de apnea, no pueden faltar nunca. Hai persoas extraordinarias. Diego Calviño é unha delas. Un home capaz de baixar as profundidades aguantando a respiración. Un home que, adestrando con paixón e constancia, convertiuse no Aquaman galego.